Que un concello lles ofreza aos seus veciños un sistema de transporte é unha das mellores cousas que pode facerse de verdade pensando ben común. Por iso a lei lles obriga aos concellos que superan os 50.000 habitantes ou que son capitais de provincia, cousas ambas que suceden en Pontevedra, a teren buses urbanos. Emendando os partidos que levan toda a vida desentendéndose diso e, sobre todo, para dar solución a unha necesidade de Pontevedra, Marea propón a creación dunha liña urbana. Sería circular con autobuses eficientes e ecolóxicos, frecuencias axeitadas e servizos preferentes a Montecelo, Monteporreiro e o campus. Sería tamén a primeira e máis visible realidade da empresa Transporte Urbano de Pontevedra de xestión pública e para coordinar a necesaria expansión posterior rural. É dicir, propoñemos unha liña circular e unha empresa TUPSA. Marea Pontevedra ten un plan de transporte a medida da cidade. Só con Marea, Pontevedra collerá o autobús.